Pois estamos con David Opazo, que é un dos artistas que participou nesta cromática tan fermosísima da que estamos hoxe clausurando. David, detrás de ti está o teu cadro. Sí. Bueno, contanos, fálanos un poquinho dil, porque nace, que non inspira. A verdade é que tiven así unha etapa de facer moitos retratos. Sí. Entre eles tamén os retratos da miña nai, que está aquí. Sí. E así xurdiu a idea. Ajá. Verdade? O sea, é un cadro que xa pintara o pasado ano, tiñame colgado na casa. Sí. Como a pandemia todo este ano tive moi pouco tempo para pintar, e se nos presentamos que foi das últimas e máis recentes que había. David, como nace a pintura en ti? Por que vas á pintura ti? Pois a verdade é que eu pinto desde pequeno, desde que sou moi pequeno, no colexio, iba a clases de pintura e demais, e logo a verdade é que o tempo fui no deixando, centrándome noutras cousas, e fai poucos anos, pois volveume a xurdir por dentro a necesidade de pintar, e así foi como comecei a facer novamente cadros, máis cadros, e a terceira vez xa que expoño nesta Bienal de Pintura, bueno, porque me gusta moito a pintura. Sempre retratos, David, ou vas por outra liña? Non, a verdade é que hai máis cousas, fixen máis cousas, sempre me centrei máis na pintura realista, iso é verdade, tamén na pintura figurativa, pero sí que en materia de retratos pintei bastantes, porque tamén logo comecei por un e logo empezaron a encargarme máis. Claro. Xa comecei a vender retratos por encargo, así que... Moi ben. Bueno, pois este chico que ven desde Madrid e que temos aquí a súa inspiración, porque foi a súa nai, e quero retratarvos xuntos, porque supoño que como nani, que se sinte, mamá, que se sinte? Home, estoy moi orgullosa de él, pero siempre lo estuve, lo que pasa que bueno. Bueno, hai momentos en que se nota máis, non? Exactamente, sí. Bueno, que se sinte aí cando tes... Pois moi ben, síntome moi ben, porque ademais Bueno, dixo claro para que tiña ganas de que me pintara a mí, porque creo que era a única casi da familia que quedaba por pintar. Sí. Entonces, estaba un pouco celosa, a verdad, de que non me pintara. E bueno, ao final decidí pintar. Sabes que pasa? Que estaba esperando a facelo moito mellor, porque as mamás non se lle pode dedicar calquera cousa. A que si, David? Esa pulindo técnica, Eso mesmo. Sí, a verdad que estuvo moitos anos sin pintar, moitos, desde pequeno. Bueno, pois pouco que pintou de pequeno, depois non vou pintar, o sea que pintou il solo. O que se creou fixo il solo sempre, non foi a case a ningún lado. Case autodidacta, co cal ten moito máis mérito. Sí, porque total foi a clases de pintura como 8 2 anos, non foi máis. Fíxate, pois hai un gran artista nel, noraboa como mami, e noraboa a ti, a David, vale? Moitísima sorte, veña, chao.